Ola, seguimos co exercicio de cotización, co segundo exercicio de cotización. Agora imos facer os documentos de cotización correspondentes ao mes de abril. No mes de abril sí que temos unhas circunstancias que nos van a complicar un pouco a cuestión. E é que dous dos traballadores estiveron de baixa. Ademais, un terceiro traballador tivo horas extras. Eso non é un gran problema, pero o tema das baixas sí que nos complica a realización da relación nominal de traballadores, porque temos que establecer tramos diferentes. Temos que dividir o seu período de cotización en diferentes tramos. Estes tramos témolos, aquí nesta folla, tramos, temos este esquemiña para os distintos casos de situacións de incapacidade temporal. Tanto para a enfermedade común como para accidente de traballo. E entón, no noso caso, José vai estar de baixa por un período superior a 15 días. E aquí podemos ver que cando estamos de baixa un período superior a 15 días podemos ter 4 tramos. En primeiro lugar, vamos a volver aquí ao enunciado. José causa baixa por enfermidade común o día 5 de abril. Eso significa que temos que pagarlle do 1 ao 4. Ben, pero reincorpórase o día 23. Está de baixa do 5 ao 22. Reincorpórase o día 23. Eses 8 días finais conforman outro tramo. Así que xa temos un tramo inicial, cos eses 4 días que traballou, e un tramo final cos días nos que se reincorporou e volveu a traballar. E despois temos o período no que estivo de baixa. E o período que estivo de baixa foron máis de 15 días. E cando son máis de 15 días, conforman 2 tramos diferentes. Os primeiros 15 días de baixa son un tramo e os seguintes, despois a partir do 16º día de baixa e ata alta médica, conforma outro tramo. Así que vamos a ter 3 tramos. Por que se divide este tramo da baixa en 2? Porque hai que diferenciar a parte na que a prestación é a cargo da empresa, que desde o primeiro día, desde o primeiro, sabedes que o primeiro, segundo, terceiro día nada, do 4º ao 15º día de baixa, é a cargo da empresa. E a partir do 16º día de baixa, a prestación corre a cargo da Seguridade Social. Por iso, hai que establecer estes 2 tramos, hai que diferenciar esas partes. Porque aquí hai unha prestación, pero unha prestación que paga a empresa, e aquí hai unha prestación que paga a Seguridade Social. Que lle corresponde a Seguridade Social, pero que adianta a empresa, na nómina, a empresa metes a paga esa prestación a cargo da Seguridade Social e agora a empresa vai a recuperar, vai a reclamar a Seguridade Social. Era un pago delegado e agora a empresa reclama esas cantidades a Tesourería. E esas cantidades surden deste terceiro tramo. Vamos a pola construcción destes distintos tramos. Volvemos aquí e empezamos. Xa non me paro co encabezado e empezo aquí. Este é José García García, J. Gagag. Primeiro tramo, polo tanto, do 1 ao 4 de abril. Do 1 ao 4 de abril, 4 días. E cal é a base de contingencias comuns? Aquí está a dificultade. Cal é a base de contingencias comuns e a base de accidentes de traballo deses 4 días? Esta, ainda que no enunciado non vola fixen, de aquí en adiante ou no examen sí que teredes a nómina completa, e se non está a nómina completa van a estar todos os datos relevantes para que, non teñamos que estar calculando bases de cotización e xa nos dediquemos directamente a obter os distintos tramos. Vamos a ver. Aquí
aquí temos a base de contingencias comuns. E a base de contingencias comuns está formada pola base do período de baixa máis a base dos días traballados, que é isto, remuneración mensual máis prorrata para as extras. Eso sabemos que é a base dos días traballados. E sabemos que os días traballados foron 12. 4 no primeiro tramo, 8 no segundo tramo. O sea, estes 507 máis 84, 591,92, esa base dos días traballados está referida a 12 días. A 12 días. E agora eu teño que calcular a correspondente a 4 días. Non me queda outra que facer unha regla de 3. Se para 12 días a base, teño aquí, se para os 12 días traballados a base de contingencias comuns é de 592 días, para os primeiros 4, 197. Forma rápida é dividir isto entre 12, e así obtemos o que corresponde a un día e multiplicamos por 4 e obtemos 197,33. Ou se queredes plantexalo de outra maneira, como unha regla de 3, podedes poñer 592 euros corresponden a 12 días, a 4 días corresponde a X. Unha regla de 3. Pero bueno, se dividimos isto está referido a 12 días, dividimos entre 12, obtemos o que é un día. Multiplicado por 4, temos o que corresponde a este primeiro tramo de 4 días. E entón, para o segundo tramo, facemos o mismo, obtemos, para o segundo tramo, traballado que é o último tramo, o cuarto tramo. Este sería o cuarto tramo de 8 días. Só calculo aquí. E me queda para despois. Se 197 era a base dos primeiros 4 días, deses outros 8, pois é a diferencia, isto menos isto. Ou facemos o mesmo proceso, 5,92 entre 12 por 8. Por as dúas maneiras me van. Así, obtiven, entón, a base de contingencias comuns destes primeiros 4 días. Que é o que traslado aquí? Base de contingencias comuns destes 4 días. Agora toca calcular a base de accidentes de traballo. Bueno, neste caso, este traballador ten durante este período, neste mes non realizou horas extras. Entón, como non realizou horas extras, a súa base de contingencias profesionais do período traballado é a mesma que a base de contingencias comuns está calculada aquí. 507 máis 84. Bueno, isto debería quitarlle decimais, pero non vai. 507 máis 84 é a base de contingencias profesionais. Volven a facelo aquí. Pero vedes que é a mesma. Son exactamente os mesmos cálculos. Porque non realizou horas extras este mes. Outra cousa diferente vai a ser a base de contingencias profesionais do período de baixa. E como realizou horas extras en algún momento do último ano, pois é diferente da base de contingencias comuns. Temos a base de contingencias profesionais do período IT diferente a base de contingencias comuns do período IT. Bueno, pero xa tocará. Así que a base de accidentes de traballo, 197,3, a mesma, neste caso. Se houbera horas extras, pois sería a maior, habría que sumar as horas extras e poñer as horas extras aquí a continuación. Este A significa que este traballador realiza actividades exclusivas de oficina. Non realiza as actividades propias da empresa, senón é un administrativo, o que sea, traballa na oficina. E non sabe da oficina. Por lo tanto, a súa base de accidentes de traballo estará no epígrafe este A. A base de accidente de traballo A. Poño este A aquí, non porque forme parte da relación nominal de traballadores, sino porque despois me vai axudar para calcular as cotizacións. Pasamos ao seguinte tramo. O seguinte tramo xa é parte do período de baixa. Os primeiros 15 días de baixa. Do 5 ao 19 de abril. Este é o período en que a prestación corre a cargo da empresa. Por estes primeiros 15 días de baixa, a prestación corre a cargo da empresa. E agora temos que calcular a base. Bueno, volvamos aquí. A tramos José.
A base de cotización do período de baixa foi de 888 euros. 888 euros. Ben. Sabemos que estivo de baixa 18 días. Traballou 12, estivo de baixa 18. Esta base está referida a 18 días, pero nos estamos calculando un tramo de 15, os 15 primeiros días de baixa. Volvemos a facer o mismo que fixemos antes aí arriba. Poño aquí, base dos 18 días de baixa, 878. Polo tanto, o primeiro tramo de 15 días correspóndenlle 740. 888 entre 18 por 30. Por 15, vale? 740. Ou realizamos unha regla de 3 como esta. 888 euros corresponden aquí a 18 días de baixa, por 15 días de baixa corresponden a X. E despois xa calculo o seguinte tramo aquí, a base de contingencias comuns dos seguintes 3 días, que é a diferencia, 888 menos 740. Ben, segundo tramo, do 5-19 de abril, 15 días, e traslado eses 740 euros de base de contingencias comuns. E a base de contingencias profesionais deses 15 días de baixa non é a mesma. Non é a mesma porque a base de contingencias profesionais deses 18 días de baixa son estes 919 euros. 919 euros. Bueno, pues nada. ¿Dónde estou? Aquí. Pues calculemos. Si por 18 días de baixa temos unha base de cotización de 919 euros, por 15 temos 765. E despois o seguinte tramo vai a ser de 153. De momento estamos neste 765, que é o que traslado aquí. E sigo co mesmo traballador. E seguimos aquí cunha base de accidentes de traballo. Póñolle o A aí al lado, para indicarme, para recordarme despois que esta base de accidentes de traballo é de un traballador que realiza traballos exclusivos do día. E por último xa nos queda o último tramo, o de 3 días. Este é o penúltimo tramo. O último tramo do período de baixa. Os 3 días nos que houbo que pagarlle prestación a cargo da Seguridade Social. Do 20 ao 22 de abril, cale a base de contingencias comuns, xa calculamos. Base de contingencias comuns está aquí. Aquí. Estes son 2 días de baixa. Os 15 primeiros días de baixa eran 740, os 3 últimos días de baixa, 148. E xa, espera, aquí, vale. Aquí falta isto. E digo que e a base de contingencias profesionais deses 3 últimos días de baixa son 153,7. Pois nada, esas cantidades son as que colocamos 148 e 153,17. Outra vez, base de accidentes de traballo, coloco lleva. E unha cousa máis. Durante este período de 3 días cobrou prestación a cargo da Seguridade Social. A prestación completa a cargo da Seguridade Social foron 444 euros. Bueno, sabemos que esa prestación está composta pola parte esa correspondente aos 15 primeiros días de baixa, que era a cargo da empresa, e a continuación a cargo da Seguridade Social. Ainda que aquí non o temos, e nos vamos a poner a calcular aquí a prestación para ver cal é a parte da empresa e cal é a parte da Seguridade Social. Eso sí que o temos aquí no enunciado. No enunciado nos di que cobra 444, dos que 88,8 foron a cargo da Seguridade Social. Ben, pues esa parte a cargo da Seguridade Social é a que colocamos aquí. Non toda a prestación. Compensación IT por enfermedade común, 88,8. E queda o último tramo, se reincorpora. Volve a empresa, volve a traballar do día 23 ao 30.
8 días. Cal é a base de contingencias comuns? Xa o calculáramos antes ao principio, cando calculamos os tramos dos días traballados. Polos primeiros 4 días, o primeiro tramo eran 197. O último tramo ese de 8 días, 394. E a de accidentes de traballo, o mesmo, 394,67. Pois nada, 394,67 é a base de accidentes de traballo deses 8 días e 394,67 a base de contingencias comuns deses 8 días traballados. Al ladiño da base de accidentes de traballo, o A. Ben, xa está. Esta é casi a situación máis complexa que nos podemos atopar con isto dos tramos. Esta. Agora toca o seguinte traballador. O seguinte traballador é moito máis fácil, porque non ten baixa, ten horas extras. Entón necesitamos 3 liñas. O tramo é do 1 ao 30 de abril, 30 días, e aquí colocamos as bases de contingencias comuns, accidente de traballo e as horas extraordinarias, que teñen unha cotización adicional. Do enunciado obtemos estas cantidades. 1.800 euros de base de contingencias comuns, 2.000 de base de contingencias profesionais, 200 de horas extras. E sabemos tamén que esta traballadora, polo que nos pon aquí abaixo, realiza traballos exclusivos de oficina. Vale. Pois entón, aí colocamos estas 3 liñas, sin máis. E a ladiño da base de accidentes de traballo, o A. Para recordarnos que esta traballadora realiza traballos exclusivos de oficina. Ben, seguinte traballadora, Luisa. Luisa Díaz Díez. Esta, nada, nin horas extras nin nada, polo tanto, en 2 liñas só temos feito tramo do 1 ao 30 de abril e base de contingencias comuns 1.200, base de contingencias profesionais 1.200. Do 1 ao 30 de abril, 30 días, 1.200, 1.200. E vamos a o último traballador estivo de baixa. A este ni siquiera lle fixen aquí unha folliña para el, para calcular os tramos. Cos accidentes de traballo é máis fácil, porque os accidentes de traballo non dividen a parte correspondente a cotización do período de baixa. O período de baixa conforma un único tramo porque desde o principio cobra prestación a cargo da Seguridade Social. Non hai unha parte a cargo da empresa e outra parte a cargo da Seguridade Social. Todo corre a cargo da Seguridade Social. Así que non dividimos a base de cotización do período de baixa en tramos. Entón, nos resulta moito máis fácil. Bueno, vamos a por ele. Estivo de baixa por accidente de traballo desde o 22 de abril, pero sabemos que como é accidente de traballo, o día da baixa considérase traballado. Polo tanto, temos un tramo do 1 ao 22 de abril, de 22 días. E esa é a baixa do período de traballo. E despois do 23 ao 30 de abril, temos outro período, que é a baixa do período de baixa. A base do período de baixa, non hai outra. Entón, o único que teríamos que facer sería coller na nómina a base do período traballado e colocala aquí no tramo de 22 días e a base do período de baixa e colocalo aquí no período de 8 días. Non nos dan esas bases, pero bueno, podemos facer un cálculo proporcional xa directo, sin máis. Sabemos que a base de contingencias comuns e a base de contingencias profesionais é a mesma, eso significa que non realizou horas extras nin neste mes, nin nunca. Nese caso, podemos facer un reparto desas bases polos días que estivo de baixa e polos días que estivo traballado. Entón, decimos, ten unha base de 1.110 euros, que é a base mensual, polos 30 días do mes, polos 30 días cotizados, vale? Traballou
22, polo tanto, a base de contingencias comuns vai a ser a parte proporcional, x. Ou, se queredes, como se calculo aquí, 1110 entre 30, 1110 entre 30 por 8. 1110 é a base completa do mes, dividimos entre 30 e multiplicamos por 8 e así obtemos a base dos 8 días traballados. E a base do período de baixa é a diferencia, o resto. Vale? Ben, esta é, entón, 1110 entre 30 por 8 e a mesma en accidentes de traballo, e esta é a base do período de baixa. Sería 1110 menos 814, ou 1110 entre 30 por 22 días traballados. E aí está. 814 máis 296 son 1110. E a continuación, ao final, colocamos a compensación por IT. Este traballador cobrou 222 euros de prestación por IT. Toda é a cargo da Seguridade Social, así que colocamos aquí. E vedes este T que puxen aquí ao lado. É para indicarme que este traballador ten un tipo de contrato no que a cotización por desemprego é a alta. Sabedes que as cotizacións por desemprego, bueno, non teño aquí non os teño aquí, bueno, pero están aquí. En desemprego, o tipo xeral é do 7,05 e os contratos temporais 8,30. Cando decimos contrato temporal, pois o contrato para o servicio determinado, o contrato eventual por circunstancias da produción. Entón, de acordo que nos di o enunciado, este traballador ten o tipo de desemprego alto porque ten un contrato por obra ou servicio determinado. Así que poñemos aí ese T ao lado das bases de accidentes de traballo porque nos vai axudar no que vamos a facer agora, que é o cálculo do recibo de liquidación de cotizacións. Ben, previamente facemos as sumas aquí, que é sumar os datos que temos no cadro. O total das bases de contingencias comuns, o total das bases de contingencias profesionais, o total da cotización adicional por horas extras, o total de compensación por IT e enfermedade común, o total compensación IT accidente de traballo. Imos utilizar estas cantidades para o recibo de liquidación de cotizacións. Imos logo. 5.590 contingencias comuns. Pois empezamos por aí. 5.590 contingencias comuns. Aplicamos o 28,3. 28,3%. Xa está. Resto de horas extras. 200 euros. Aplicamos o seu tipo de cotización. 28,3. Que nos dá 56,60. Compensación por IT derivada de enfermedade común. Compensación por IT derivada de enfermedade común. 88,8. Traémolo para aquí. 88,8. E temos que saber que isto resta. De aí ese guioncito aí. Isto resta. Estamos reclamando a Seguridade Social este pago que fixemos no seu nome. Pagamos ao traballador esta prestación que lle correspondía a Seguridade Social. Isto, máis isto, menos isto, nos dá o líquido de contingencias xerais. 1.549. Por accidente de traballo, trasladamos aquí a base de accidente de traballo. 5.821. O problema é que vamos a ter distintos tipos. Non podemos facer como antes, multiplicar por 28,3 e xa está, non. Temos tipos diferentes. Para empezar, temos o tipo correspondente ao código CENAE, a actividade que realiza a empresa. No enunciado di que está no código 46. Así que o tipo IT sería I40, o tipo IMS 1,20. Pero o problema é que hai traballadores nesta empresa que non están neste epígrafe, porque non realizan as tarefas propias da empresa, sino que realizan algunha das tarefas que aparecen aquí. En concreto, temos traballadores que realizan traballos exclusivos de oficina
e teñen menos risco de ter un accidente de traballo, polo tanto teñen tipos de cotización diferentes. De aí que necesitemos facer este cadro, no que por un lado meteremos aqueles traballadores que están no epígrafe A, as súas bases de accidente de traballo, e por eso eu puxen estes As aquí, e agora o único que teño que facer é coller e sumar todas as bases de accidentes de traballo que teñen un A aí. Este, máis este, máis este, máis este, máis este. E obteño 3.511. O resto dos traballadores desta empresa non están en ningún dos epígrafes estes, polo tanto están no epígrafe propio da empresa, que era o 46, este. Non con 40, un con 20. O resto, se a base de contingencias por accidentes de traballo era 5.821 e hai traballadores con traballos exclusivos de oficina que teñen unha base de 3.511, o resto, ata 2.310, están no epígrafe normal da empresa. E teñen, polo tanto, tipo de 1,40 e 1,20. Esta cantidade o teño por diferencia. Os 5.821 menos 3.511. Ou podría vir aquí e todos aqueles traballadores os que non lle puxen un epígrafe específico, entendo que teñen na súa base de accidentes de traballo, por exemplo, estes 1.200, estes 814 e estes 296 conforman os 2.310 dos traballadores que realizan traballos propios da empresa. Pois, unha vez que xa teño isto, só teño que calcular un 1,40% para obter a cuota IT e un 20% disto para obter a cuota IMS. Fago o mesmo coa outra base. Un 0,35%, 0,35%. Vale? Tede cuidado que ás veces multiplicamos por 0,35. 3.511 por 0,65 é o 65%, non? É o 0,65%, así que 3.500. Se o facemos en Excel e aquí temos 0,65%, non hai problema. Isto por isto xa me dá isto. Se o facemos con calculadora ou manualmente, pues temos que decir, pues, son 3.511 por 0,65 entre 22,82 está aquí. E o 0,35% mismo, por isto. Unha vez que calculo as cuotas IT, cuotas IMS, sumoas e trasladoas aquí. Cuota IT, cuota IMS. E a continuación, a prestación por IT derivada de accidente de traballo, que temos tamén aquí. Esta, 222. A prestación por accidente de traballo que a empresa pagou ao traballador que estivo de baixa por accidente de traballo e que corresponde á Seguridade Social, que resta aquí 55 máis 40 menos 222 dá menos 126. Menos 126. Vale. Por último, e rematamos, outras cotizacións. En outras cotizacións pasanos algo similar ao que nos pasa por accidente de traballo, que podemos ter dous tipos diferentes. Así que temos que crear un novo cadro. Dous tipos diferentes. Un para os contratos temporais, que teñen o tipo de desemprego máis alto, e outro para os contratos, para o resto dos contratos que teñen un tipo de desemprego máis baixo. Bueno, aquí non só vai o tipo de desemprego, vai desemprego, formación profesional e frase, que son desemprego, o tipo baixo 7,05 máis 0,20 e 0,70, 7,95. E o alto 8,30 máis 0,20 máis 0,70, 9,20, que son os dous tipos que teño aquí, 7,95 e 9,20. Este 9,20 é para os que teñen un contrato temporal, que neste caso é un único traballador, que se activen a precaución de poñerlle aquí un T al lado da súa base de accidentes de traballo. Sumo 8,14 máis 2,96 e obteño aí
a base de accidentes de traballo suxeita a este tipo. E canto vai aquí o resto? O resto das bases de accidentes de traballo, que obteño por diferencia. Si sei que 5.821 é a base de accidentes de traballo, 1.110 corresponde a traballadores con contrato temporal, o resto corresponde a traballadores con contrato indefinido, contrato en prácticas, contrato de interinidade, todos aqueles que teñen o tipo de desemprego xeral. E agora aplico 795 e 920, calculo, e despois sumo isto máis isto, 476, que traslado aquí. Aquí as bonificacións que nos non tocamos, así que isto menos as bonificacións que nos temos, volve a dar 476. E agora o que teño en negrita é o que teño que sumar. Contingencias comuns ou contingencias xerais máis accidente de traballo que é negativo, máis 476 dá 1.899. O sea, 1.549 menos 126 máis 476, 1.899. Vale? Bueno, pues xa está rematado este exercicio.